Hola, Marisol. Hola, chicos. Hola, Rosa. Que tal? Bueno, Moi ben. estános aguantando o tempo para poder presentarche a obra, Sí, menos mal. Collemos a peor semana, batemos todos os récords de choiva por metro cuadrado e, bueno, aquí no teu pendello... Inundouse todo. Inundouse todo. Se caían 100 litros metro cuadrado, aquí houve 200. Pois si, aí caiu a de arriba, mas toda a que recollía da coneta entraba para dentro do cabanote. Si a xente non cree os milagros, que vea o que faz Galicia Bonita, que a peor semana do todo o ano, con la peor borrasca, mirar o que fixeron. Milagro. É certo que aí entrou o Adrián, que a súa solución, meteuche un tubo. Moi ben, moi ben. Neste caso xa non é só unha parte estética que evidentemente está clara, enfoscáronse todos os muros de bloque, que retirouse todo o lixo que porque había. era aí ti acumulaches todo. Todo. Os Todo anteriores que sobraba. donos estaba todo aí. Ahora el galpón quedou moi ben, o enfoscado quedou moi ben, ten máis luz. Estoy moi contenta co galpón, con todo, vamos, pero o galpón quedou moi entrañable para comer ali e todo, quedou moi ben. Nesta obra, menos mal que Matías e Adrián me axudaron un pouco a enfoscar os muros, senón eu só non daba feito, E, aparte de limpar todo, tivemos o problema da auga. Gracias, bueno, pois que resolvemos ca grava en última hora. Eu xa pensei de non salir dai. Tiñamos unha de lama, cantos chimpins gastaches de lama para Lilith. Mira, polo menos esa hora está chanzado e todo, tamén. Sí. Bueno, é certo, é dicir, aquí realmente é un traballo todo de exterior a nivel de chan que empeza dende sanear toda a soleira que tiñas aquí, que, bueno, que isto era un galpón, pero a terra, a recollida de aguas que tiña estaba moi mal feito. Achancei aí ben a finca, que tiña aí un burato que dixo que quería facer aí unha piscina. Bueno, gracias ainda a sacar a lama tamén toda de aí do galpón, e xa aproveitamos a metela ali. Achanzamos todo e quedoulle a leira un pouco curiosa. A obra estrela que ti máis querías que a túa soleira. Sí, miña soleira está ahora aí. Ahora unha entrada limpa a casa. Home, principal. A soleira era o principal para mí, porque todo iba para dentro, a soleira era fundamental. E non éramos capaces de rematarla, entón a soleira foi o que máis me gustou, pero está todo o conxunto é moi bonito. Vos empezastes moitas cousas. Sí, moitas. Pero para rematar tivemos que vir nós, aínda que nós tampouco rematamos todo o que nos gustaría. O tempo non foi o bo. Con todo o traballo que había que facer e o diluvio universal, quedou un lateral da casa sen poder pintar. Pero é que Matías, cando empezou a pintar, caía a pintura. Non houve maneira, entón, ata que empezou a mellorar un pouquiño, viñamos un día máis, sabes que intento nunca vir un día máis, pero non podíamos deixar esta obra a medias. Que non se preocupe por esa parede que quedou sin rematar, que ya faremos con meu hermano, o meu marido, cando veña o bo tempo, porque este tempo o peor de todo o año. Bueno, a lluvia o resto que se dice, que a casa está pintada, o galpón está enfoscado, a tella está posta. Efectivamente. O leñeiro está posto. Sí, ao final, para a semana que collemos, ainda o que se fixo. Como ben di Litos, en vez de quedarnos co que non fixemos, temos que quedarnos con todo o traballo que estes rapaces fixeron estes días. Que foi moito, moitísimo. A parte deso, de enfoscar, de pintar, de colocar a tella, de arranxar o anexo. Rosa non dice nada de poñer eu a tella, porque claro, como non viviu poñela, pero que na puxen a maioría fun eu, que Adrián dice que estaba cortando, pero o que facía é descansar. Claro que puxeches ti, se non fixeches nada. Tu ben que baixar a cortar a tella, que ti non sabes cortar, di a verdade. Na cámara se ver que na puxo. Na cámara se ver que na puxo. Xa tes un leñeiro que non está feito con planchas de pladur. Eso. Que tal as planchas de pladur? Resistían? Non sei se resistirían. No, rompían. Home, que a semana de choiva que veu, non sei eu. Ahora tes un leñeiro en condicións, deixou no Carlos case rematado, non? Sí, puxamos aí a Aurelita, Matías puxo as tablas dos laterales. E o leñeiro, así con la tella, todo colocadiño como pusimos, bueno, puxeron. Queda moi ben, está máis cerca da porta, non me moito tanto no inverno que é cando fai falta, e quedou moi ben o leñeiro. Aparte de que moi vistoso, moi
Moi chulo. Bueno, e a parte do leñeiro, o mini galiñeiro, pero como só tiñas cantas, eran 4 galiñas. 4 galiñas. Eu creo que é suficiente. Que non todo fixo todo Carlos, que fixe a porta. Fixeches a porta do galiñeiro? Allá, Non se ve dende aquí, xa o puxeches así para que eu non a mire ben, non? Salgan para ali libres. Que lle pasa a miña porta? A miña porta cumple a súa función, abrir e pechar, que son que van á porta, non? Eu aquí non podo decir nada porque o tempo foi tremendo e Carlos tamén estivo só 3 días. É certo que deixou moitas cousas feitas, menos a porta do galiñeiro, pero non me dirás que A ese mesa. mobiliario, aí ti non meteches man, Litus. Vai a mobiliario especial, isto sí que ten a man de Carlos Vélez, reutilizou parte da estrutura duns mobles antigos e el pois doulle o seu toque con unha nova táboa para sentarse e a mesa e o banco. O banco coas cadeiras. Precioso. Precioso. Con unha mesa bella e quitou a parte mala e fixo unha mesa espectacular. Coas cadeiras, fixo un banco, logo cando venga a mellor tempo, facer un asado e aproveitar a mesa que é fermosísima, vamos, encántame. O traballo de Carlos é espectacular. Rapaces, ide collendo ideas, No, as ideas que as trae Carlos. Que as trae a Carlos. Ideas. Amanhã hai que ir para outra, entón vas sumando. E as plantas? Ai, perdón, que colocaches ti as plantas, moitas plantas, moi ben, preciosas. Aquela quedou un pouco torta. Preciosa, casi centrada perfectamente na mesa. Está amallada. Moi bo traballo, Litos. Creo que enfoscada máis o teu, pero vas por bo camiño. Gracias. Bueno, as plantas de lito non foron moitas, pero están moi ben postas, quedaron moi ben armonizadas. A mí góstame moito así como deixo as plantas litos. Gustouche o resultado? Moito, moitísimo. Estou moi contenta e isto é outra cosa. Bueno, é un inicio, como ben decías ti antes. É un inicio para que continuedes, para que collades a obra con forza. Con máis forza, exacto. Recoméndovos empezar pouquiño a pouco, pero que empecedes a cabalo. E empezarlo en verano. Bueno, e a poder ser. E non na semana que máis choiva caído. Efectivamente. Foi un placer. Moitísimas gracias, Moitísimas Marisol. gracias a ustedes. Gracias. Traballaron moi duro todo o equipo e en unas condiciones extremas porque parecía un programa de naturaleza extrema más que de arranjos, pero agradezco a todo o equipo de Galicia Bonita.